Bos días. Escoítase ben, non? Sí, bueno. En primeiro lugar, gracias á Escola por convidarme a falarvos de termalismo e dos balnearios, porque iso é unha dos obxectivos da nosa asociación de balnearios e do clúster de auga mineral, achegar este mundo dos balnearios e do termalismo á sociedade en xeral e moi especialmente á universidade, porque, inda que parece algo que a auga que está claro como a auga, hai certas confusións e tamén un certo descoñecemento sobre a nosa historia termal. Decía o doutor Míguez, que era un estudioso do tema, que en Galicia, e podese aplicar ao resto de España, temos tradición termal, hai costume de ir aos balnearios, de usar as termas, pero falta cultura termal, non? Falta saber un poquinho máis por que se vai e coñecer como xurden estes establecementos. E de todo iso irei falando un pouquiño. Se en algunha cousa, bueno, pois queredes facer algún comentario, pois, por suposto, estou a vosa disposición. Decía este señor, Pedro Gómez de Bedolla, que fora profesor de hidroloxía médica, ou daba clase de hidroloxía médica na Facultade de Medicina da Universidade de Santiago, que non hai cousa na natureza que se acerque máis a ser remedio universal que as augas minerais, principalmente nos males longos e rebeldes, porque curan doenzas con prontitude e felicidade, sin menoscabar as forzas do doente, e pódense administrar a toda sorte de persoas en todas as idades e estacións do ano. Isto, ainda hoxe, sigue vixente. Pero, indo un pouquiño máis atrás, cara ao século XVI, daquelo, un 20 de xuño de 1580, este señor, Michel de Montaigne, emprendeu un gran tour no que durante 17 meses e 8 días percorreu Italia, Suiza e Alemania para ir deixando as súas pedras nos balnearios que visitaba. E conta no seu diario de viaxe a Italia que tomou as augas en Spa e Lucca, as dúas estacións termais máis populares de Europa, ata o século XVIII, aínda que non pudo chegar a Nápoles e visitar valles. Esta estación, citada por Horacio Ovidio, era considerada a maior do seu tempo, un tempo no que os romanos fundaron por todo o seu imperio mansios asentadas sobre mananciais de augas minerais nos finais da etapa das vías. Así, pois, compre recoñecer a Roma o impulso da cultura termal por toda Europa, si ben a tradición do uso das augas minerais e termais con fins higiénicos e curativos xa estaba presente en antiguas civilizacións, como a persa ou a grega. Exemplo desta pegada romana ainda se pode ver e visitar na cidade de Lugo, no seu balneario. E 30 anos antes de que Montaigne iniciara a súa viaxe, o licenciado Molina xa dera conta na súa descripción del Reino de Galicia, precisamente falaba deste balneario. Está na cidade de Lugo os máis antigos baños, edificios dos que hai en España, dos cales algúns autores fan mención, e a entrada dunha esquina ten escrito o tempo en que se fixeron, que pasa de 1000 anos, digo edificio, porque os propios baños son de moito antes. Cousa é de maravillar que se atope xunto ao río Miño e que non hai 40 pasos de distancia que teñan as súas ribeiras estas augas tan cálidas, e así tamén acontece en Ourense e noutras partes. É dicir, que estas augas que hoxe se empregan en Lugo, en Ourense, as Burgas, pois eran coñecidas en tempos anteriores. Pero ainda en tempos anteriores á conquista romana eran coñecidas as propiedades salutíferas dos mananciais galegos. Os celtas xa empregaban as augas minerais e termais atribuindo carácter sanador ás súas divindades. De aí, isto vai relacionado co título da charla. Non hai fonte que non sexa sagrada, porque xa na antigüedade se ligaba a curación a través das augas minerais e das augas de determinadas doenzas a propiedades ou a magnificencia dos deuses, e de feito, pois, hai aras que así o lembran en diversos lugares. Lugo, por exemplo, como decía antes. Pero, bueno, falábamos dos celtas, que decía que cara a final da cultura castrexa existiron unhas especies de saunas en grandes castros, como Borneiros, que en Cabanas, aquí cerca, e en Santa Mariña de Augas Santas, en Ourense. E ao respecto deste último, Chamoso Lamas sinala o seu paralelismo estrutural coas termas romanas, destacando a importancia que nel tiña auga
a que tamén se lle daba un uso hixiénico ou salutífero. Aí tedes, por exemplo, unha foto dunha destas saunas castrexas. Tamén no norte de Portugal, no territorio comprendido no que logo denominaron os romanos como Galaecia, fican os rexistros arqueolóxicos máis antigos que se coñecen en terras lusitanas. Así, achados como de Vicela, confirma o culto ás augas minerais e o seu emprego con fins curativos. Pero, bueno, os romanos, en todo caso, aparte de popularizar o emprego das augas minerais e termais, deixaron tamén o seu legado na toponimia das terras conquistadas, o designar co nome Aqua os poboados construídos nas inmediacións de fontes e nacentes de auga mineral. Os romanos non tiñan unha denominación específica para o que hoxe coñecemos como balnearios. De feito, moitas das termas, como as famosas de Caracalla en Roma, non empregaban auga mineral, senón auga que viña a través dos seus acueductos. Pero, sin embargo, sí que tiñan unha denominación para aqueles lugares onde eles instalaban un campamento ou un amanxo debido á existencia destas augas minerais ou termais, que lle poñían o nome de Aquae. Aquae, Aquae Flavia, Chaves ou Aqua Celenis, Caldas de Reis, Orígenes, na zona de Lobios. Esta toponimia ainda mantén a súa pegada ata hoxe, a través deses lugares onde se denominan baños de Molgas, baños de Bande, Caldas de Reis, Caldelas de Tui, e por toda Europa, onde se empregan estes nomes, ou Bath, Baden, Termel, Leven. Eso significa que ali a orixen deses lugares foi a existencia de augas minerais e termais que se empregaron para construir, algún xeito de vida e edificacións. Aquí vedes no mapa, por exemplo, estas son as termas de Lugo, e no mapa vedes ubicados moitos destes lugares de fundación romana basados na existencia de augas minerais e termais. Mais, tralo auxe romano, o termalismo europeo entrou nunha longa noite de pedra desde as invasións bárbaras do século IV hasta as luces do século XVIII. Aínda así, a influencia das costumes romanas alimentaron o emprego hixiénico e sanitario das augas minerais a partir do século VII pola civilización árabe na Península Ibérica, tal como refliten testemunhas de médicos como Ahmed Ben Abdallah e filósofos como Avicena e Averroes, que no seu libro de Balneis describe a utilidade e beneficios dos baños. Aos árabes tomanlle o relevo na Europa Oriental os turcos no século XIV. E a influencia do mundo termal en ambas culturas aínda se manifesta hoxe tamén na toponimia nas vilas que adotaron o nome de Alama, que quere dicir auga quente para os árabes, e nos baños turcos dos actuais balnearios, ligado dos hamáns, ou baños quentes de vapor que os turcos deixaron a seu paso polos países que conquistaron. E que no Renacemento o termalismo europeo mantivo o seu letargo, compre salientar tamén a divulgación dos coñecementos en materia de augas termais gracias á imprenta e á publicación en 1498 do considerado primeiro tratado de balneoterapia, a obra de Savonarola, de Balneis e Termis, non confundir co outro Savonarola que acabou queimado na fogueira, mas que son do mesmo século, mas non coetáneos. E no século XVI, cando o señor de Montaigne realiza esa viaxe referida ao comenzo relatorio, comeza a relaxarse o severo control que a Igrexa viña exercendo durante máis dun milenio sobre a cultura do baño. En este século e no seguinte xa aparecen no mapa de Europa distintos centros de cura termal, onde as élites acoden atraídas pola saúde, pero cheas dun espírito mundano, como Plombiers ou Dax en Francia, Fiulle en Italia, Baden-Baden en Alemania, Iberdón en Suiza, Bad Gastein en Austria, Caldas da Raíña en Portugal ou Lanjarón en España. E con eles conviven establecementos de baños e fontes de augas minerais que atraen a un público máis popular, veciños e enfermos que se aloxan en tendas de campaña ou alugan cuartos nas casas próximas.
Proba da recuperación que estaban a experimentar as augas minerais son obras como a de Alfonso Limón Montero, catedrático de Medicina da Universidade de Alcalá, que en 1697 publica O espejo cristalino de las aguas minerales de España, na que se describen con detalles máis de 100 fontes e 36 establecimentos balnearios. Mais, ainda hai que agardar ata o século XVIII para que a recuperación da tradición termal, vencellada á volta da antigüedade clásica e preocupación pola hixiene, trouxera consigo a construción de balnearios sobre fontes e baños empregados polos veciños, así como a reforma de antigos centros termais. O desenvolvemento do termalismo neste século beneficiase tamén do comenzo do turismo en Europa, relación que manifiesta claramente na literatura turística por excelencia, relación que se manifiesta claramente na literatura turística por excelencia, que son as guías de viaxe. Este xénero literario, practicado por Montaigne naquel libro de viaxes, pon de manifesto unha característica de turismo, o gusto polo desprazamento. Diderot resume esta afección na súa viaxe a Borbón de 1770. As augas máis alonxadas son as máis saudables e tense máis en conta a viaxe que o remedio. Isto, bueno, é unha máxima que ainda sigo hoxe, bueno, porque dende unha asociación non podemos recomendar un balneario ou outro, mas sí que podemos animar a viaxe. E se alguén non ten que ir por motivos de cura e dalle igual un balneario que outro, eu sempre recomendo ir ao máis lonxano para coñecer os entornos e tamén disfrutar desas viaxes, non? O modelo de balneario no século XVIII é o de Bath, que aquí tedes na foto, convertida na estación termal de moda gracias a Beau Nash, un dandy, e a dinastía de arquitectos, os Woodpile e fillo, e tamén a este señor, o señor Allen, que era o mecenas destes arquitectos. O modelo inglés cruza a Canle da Mancha a comenzos do XIX e influye no continente no nacemento dun novo modelo urbano baseado no recurso hidromineral. Este modelo é a vila termal. Esta época é a idade de ouro do termalismo en Europa, no que xurden novas estacións. Compre diferencialas polo seu tamaño, porque mentras as pequenas adoitan gardar a preponderancia da actividade médica, as grandes maniféstanse como máis lúdicas e mundanas. Son as que comenzan a denominarse a partir do Segundo Imperio como Villes d'Eau, atraendo unha clientela que vai á procura de saúde, pero tamén de lecer e placeres. Van buscando os balnearios, pero tamén estas cousas de que ides falar na videira sesión, a cociña, o teatro, os paseos, os casinos, donde se arruinan as familias, pero donde os balnearios atopan unha importante fonte de financiación. Pois ben, a vila termal desenvolvese habitualmente a certa distancia de lugares habitados, indo se buscamos algo desto tamén nos balnearios, buscando unha extraterritorialidade que lle dé acceso a un mundo idílico e á parte. En este mundo utópico, os arquitectos afánanse en darlle dimensións monumentais e centralidade ao balneario, ao redor do que se construen as fontes, grandes hotéis, residencias, a igrexa, o casino, o teatro, a oficina de correos e o parque termal. Moi importante a figura de parque termal para pasear as augas. Pasear as augas e facer negocios e tamén flirtear, non? Tamén isto está na literatura e no cine, se pode ver. Destes especial atención, o parque termal decía que co seu deseño e recreación da natureza busca acentuar esta extraterritorialidade da vila termal. En España, inda que os balnearios melloran as súas instalacións no tempo da Ilustración, o desenvolvemento do termalismo chega máis tarde. Así, a finais do século XVIII, son poucos os balnearios que dispoñen dunhas edificacións especializadas. Destacan Trillo, Caldas de Oviedo e Archena. Aquí tedes, se me pasou antes, por exemplo, Baden-Baden, unha destas vilas termais que florecen nesa época do XIX por toda Europa. Pero bueno, en Galicia, decía, foi na segunda mitade do século XVIII e comenzos do XIX cando as élites sociais comezan a interesarse por fontes abandonadas ou empregadas polos veciños, ás veces dende a época romana, como nos casos de Carballo, Caldelas de Tui, Cuntes, Lugo ou Molgas, lugares que ainda hoxe manteñen esa vinculación ao termalismo con balnearios en activo.
As primeiras casas de baños na Galicia moderna de principios do século XIX abriron gracias ao impulso da normativa curiosamente promulgada por Fernando VII por influencia francesa e os investimentos de empresarios e eminencias locais. Neste tempo, créase o Corpo de Médicos Directores de Baños, en 1816, e apróbase o primeiro regulamento de augas e baños minerais o ano seguinte. O novo marco legislativo recoñecía 4 casas de baños oficiais en Galicia en 1816, dun total de 31 identificadas en España. Caldas de Cuntis, Caldas de Reis, Caldelas de Tui e Cortegada. E tras a chegada ao goberno dos liberais, o desenvolvemento dunha burguesía e as desamortizacións de Mendizábal e Madoz contribuíron a darlle unha empuxón ao termalismo, ao levar a mans privadas a propiedade de mananciais e balnearios de titularidade pública. O ferrocarril, como noutros países europeos, tamén tivo unha grande incidencia neste desenvolvemento, especialmente na etapa entre 1890 e 1914, nas que as compañías ferroviarias adaptaron os seus servicios para os termalistas aumentando frecuencias e ofertando prezos especiais. Inda hoxe, diante de algúns balnearios, pódense ver apeadeiros do tren. Por exemplo, o caso de Guitiriz, se coñecedes a zona, ou en Caldelas de Tui, pois está o apeadeiro xusto enfrente do balneario. Hoxe en día en desuso, pero sería un importante xeito tanto para o termalismo como para outros usos para os trens de cercanías para fomentar a vertebración territorial. Nesta época de finais do XIX e comenzos do XX, o termalismo europeo viviu unha auténtica idade dourada na que triunfan as augas minerais non só nas vilas termais, sino tamén envasadas para prolongar os seus beneficios a domicilio. É dicir, a xente quería manter esos beneficios, esas ventaxes, sobre todo no tratamento de problemas digestivos, e comenzan a envasarse as augas. Nesta época están de moda establecementos como o de Evian ou Vichy en Francia, Baden-Württemberg en Austria, Bad Kissingen en Alemania, Montecatini en Italia, Vidago e Pedras Salgadas en Portugal, e en España os balnearios de La Garriga, Caldes de Estrac, ou a Lama de Aragón, Mondariz e Cabreiroá tamén participan desta efervescencia. E en Galicia inaugúrase o balneario da Toxa en 1907, no mesmo ano que a vila termal alemá de Wiesbaden comenzara a enriquecerse co maior casino europeo. Casino europeo que, bueno, pois, por exemplo, na literatura tedes El idiota de Dostoyevsky, donde fala de como un xogador perde ali os seus cartos nesta vila termal. E 2 anos antes iniciárase en Budapest a construción do Szentsi, o establecemento termal máis grande de Europa. Non sei se algún vistes esta película, e se non a vistes, bueno, vola recomendo, porque fala un pouco da historia dos balnearios nesta época dourada e o que pasa despois da Segunda Guerra Mundial, que trae consigo a desaparición dos agüistas e dos hábitos que poboaban o mundo termal, que prosperara en Europa casi durante 2 séculos. Porque tras esa guerra, moitos dos balnearios que non foran destruídos pasaron a ter un uso casi exclusivamente médico e outros adaptáronse a un novo público máis modesto, inda que máis numeroso. Na película, sobre un fondo de unha historia policíaca, pois hai un protagonista que vive esas 2 épocas, como antes da Segunda Guerra Mundial hai un balneario que atrae a sociedade europea, as élites, e como despois queda despois do telón de aceiro e pasase a convertirse nun balneario, pero con finalidade máis curativa que social. Ali, xa vos lo digo, isto vades por, hoxe en día ademais está ao alcance de Andamán e internet, seguro que disfrutades durante 2 horas, pois vades a disfrutar de vos momentos. Tamén para as augas envasadas, a posguerra supuxo a ralentización da súa actividade, porque hasta a década dos 60 en España envasábanse só 2 tipos de auga, as de manancial
e as mineromedicinais, que tiñan carácter terapéutico e se distribuían só en farmacia. Isto de que as augas minerais naturais se vexan nos lineais dos supermercados ou nas gasolineiras ou noutros sitios, nas máquinas de vending, pois é algo relativamente recente. Durante moito tempo as augas minerais se vendían en farmacia, porque, bueno, empregábanse para problemas digestivos, sobre todo. A entrada na Unión Europea influiu neste sector ao dar lugar a un novo xeito de comercialización das augas minerais naturais en tendas de alimentación e supermercados, incrementando a súa clientela. E no último lustro xurdiu en toda Europa con forza un sector industrial que ten un ritmo de crecemento de mercado considerablemente superior ao do resto de bebidas non alcohólicas, debido á importancia que se concede na actualidade á saúde. Augas minerais naturais que, permitideme tamén que faga un inciso, ás veces están vistas como demonizadas ou banalizadas polo plástico que se ve no mar ou tirado polos montes ou no chan, non? Pero compre dicir que este tipo de plástico é PET, é reciclable, e o sector ten un compromiso para empregalo. É dicir, que estamos ante un produto alimentario que chega directamente do manantial ao usuario prácticamente sin alteraciones e con un envase o que se lle pode dar unha nova vida simplemente botando no contenedor amarelo, porque, xa digo, hai un compromiso de empregar cada vez máis este tipo de plástico reciclado. Nos relativo aos balnearios en España, este declive adiantouse a causa da Guerra Civil. Durante a posguerra, moito destes balnearios caeron en desuso e outros quedaron convertidos en hospitais. Bueno, aquí, por exemplo, tedes unha foto do balneario do Lérez, que me parece que algún está facendo algún traballo sobre un proxecto de balneario, casas de baños en Pontevedra. Ten unha historia moi interesante, como casas de baños, pero tamén como envasadoras de augas minerais naturais. Non sei, está ligado tamén á aventura dunha persona que fixera cartos na Argentina, de Casimiro Gómez, e ao respecto deso, hai editado pola Diputación de Pontevedra un libro que non sei se coñecedes, pero, bueno, en todo caso, que vos recomendo para aqueles que estedes facendo este traballo por canto os pode aportar, pero tamén polo que explica en canto como xurde este tipo de instalación no seu tempo. Outros da foto que aparecen aquí, Lugo mantense, aí mismo onde está, xunto ao río Miño. Esa casa de Caldelas de Tui está pegada tamén ao Miño, xa non existe, aí está como reformada, o balneario está anteriormente noutro edificio, e aparece aí tamén o balneario de Mondariz, unhas augas que foran declaradas de utilidade pública hai 150 anos, cúmplese este ano. Ese é o gran hotel do balneario de Mondariz, ao que vos contarei tamén, vos enseñarei despois outra foto. Pero decir que a Guerra Civil supón un punto de inflexión para os balnearios en España, que afecta a todos. Pero ocurre tamén que cando hai por unha banda, despois da guerra, o emprego, o uso médico deixa de facerse, o uso sanitario, porque hai un avance importante de medicamentos e remedios quirúrxicos, as enfermedades, moitas doenzas que se trataban en balnearios, estou falando de España, deixan de levarse alí, pero, por outra parte, cando se produce unha recuperación do turismo, o turismo, a novedade, xa vai a ser o turismo de sol e praia, que a finais dos anos 60 e, sobre todo, a partir dos 70, empeza a desenvolverse na costa mediterránea de Andalucía, e, bueno, por aquí na Cantábrica en menor medida. Se cadra, estas fotos de Mondariz poden ser unha boa metáfora do termalismo en Galicia, en España. Aí tedes a esquerda de todo a fotografía do que veíamos antes, ese gran hotel balneario de Mondariz,
que arde no ano 73. E parece que a partir de aí parece que é un punto xa de final, o canto do cisne, o declive, que estamos falando de algo que dunha época que tuvo o seu esplendor, a súa gloria, pero que xa vai camiño da desaparición. Sin embargo, hai todo un resurdimento de termalismo en España e, sobre todo, en Galicia, que dá lugar a esa outra imaxe de Mondariz que actual que vedes co Palacio da Auga que a día de hoxe é un dos establecementos máis coñecidos e renombrados do termalismo en España. Seguramente, se alguén lle preguntara nos anos 50 ou a principio nos anos ou na primeira mitad do século XX, cales eran os hotéis máis renombrados en Galicia, diría que Mondariz e Atoxa. Por exemplo, o Hostal dos Reis Católicos, que hoxe sona moito, pois ten que esperar os anos 60 para convertirse en hotel. E temos como unha clave deste resurdimento a posta en marcha do programa do termalismo social do Inserso, porque en España pasaba unha cousa, en toda Europa ou en países do noso entorno, como Francia, Alemania, Italia, Portugal, a cura balnearia está incluída dentro do sistema sanitario, mas aquí isto non sucede. Para compensalo de algún xeito, nace no ano 89 o programa de termalismo social do Inserso, no que inicialmente participan sobre 30 balnearios, 30 e pico balnearios. A temporada daquela era moi pequeniña. Hoxe estamos falando dun turismo moi desestacionalizado que en algúns casos, como este de Mondariz, cubre todo o ano. En outros casos, pois, abarca en torno a 9 meses. Por exemplo, Carballo, por falar dun balneario próximo, pois pecha como a mediados de febreiro e cara a mediados de decembro, pero xa a principios, mediados de febreiro, volve a abrir. Pero daquela había moitos balnearios que abrían de mediados de xuño hasta mediados finais de setembro. Este programa, dedicado a un tipo de carácter eminentemente social, permitiu que os balnearios puderan ir ampliando as súas temporadas de apertura sobre a base, a previsión de que iban a recibir unha clientela o ano seguinte. Tamén ir aumentando as contratacións, ir facendo pequenas reformas, melloras, compras, adaptándose. A día de hoxe é un programa que está en un momento crítico por a súa xestión, pero no que están participando prácticamente todos os balnearios de España, que teñen cerca de 200.000 usuarios. Pero hai outras dúas claves máis do resurdir do termalismo en Galicia. Unha foron as órdenes autonómicas de axudas para a creación e modernización de balnearios, que aparecen desde 93 hasta mediados do 2000. Eso permitiu a creación de balnearios de nova planta. Se algún é de Ourense ou coñece os balnearios de Ourense, do Grupo Caldaria, Arnolla, Layas, Lobios, pois son dese momento, pero había outros que estaban pechados. Guitiriz, aquí tamén moi cerquiña, estaba pechado. Ora está a punto de reabrir novamente cara ao mes de maio, e había outros que estaban tamén nunha situación un tanto crítica. Eso permitiu, xa digo, reformar uns e abrir outros, inaugurar outros. Pero tamén hai unha legislación autonómica que dá seguridade xurídica ás empresas e garantía aos consumidores. Cando quería traer aquí o tema da normativa, porque inda que vos poda parecer así un tanto farragoso, que o é algo que tedes que ter moi en conta a hora de desenvolver un proxecto dunha casa de baños. Abundarei logo un poquinho máis adiante neste tema. Hai tamén, decía que hai moita confusión sobre que é un balneario, por canto, en toda Europa, a palabra spa, que ven da vila belga, ou cidade belga de spa,
tamén coñecida polo premio automobilístico, pois ali había, ou hai un importante balneario. Spa en balón, pois significa esa vinculación cas augas termais, non? E augas minerais. Hoxe en día hai quen di, bueno, isto significa salute para aqua. Isto é falso de toda falsedad, non está escrito en ningún lado, pero a idea prosperou. Decía que en toda Europa termal spa ou spa está ligado á existencia de augas minerais, pero en España a palabra emprégase para denominar a centros que teñen servicios de auga ou que ofrecen hidroterapia, pero que non é auga mineral, mineiro-medicinal, que é auga normal, auga común, auga da villa, que non pasa nada porque todo tipo de negocio debe convivir, pero debe convivir con unhas ideas claras, porque senón o que pasa é que en Galicia é a comunidade onde temos o maior número de estabelecimentos termais, con en torno a un 17% da oferta, pero se vamos a outro tipo de establecementos, realmente as comunidades que lideran a oferta son as comunidades do turismo de sol e praia. Entonces, para que o recurso poda ser beneficioso para a saúde, para crear emprego e producir desenvolvemento social e económico, pois compre comunicalo ben e achegar esta diferenciación ao público, que é moi sinxela. Balneario auga mineiro medicinal, centro de talasoterapia, e temos algúns magníficos en Galicia, como o de Olla, auga mariña, e spa auga da villa. A diferencia entre un centro balneario e un talaso e un spa tamén está en que estos establecementos están, o balneario e o talaso está onde está o recurso, é dicir, non se pode deslocalizar. É ali onde crea emprego e riqueza, onde constituye en sí, son destinos de turismo que atraen a público. Había un estudio de Tour España do ano 2008 donde establecía remarcaba este liderazgo de Galicia. Prácticamente non se volveu a facer outro estudio, pero a diapo sigue sendo válida a día de hoxe. Inda se decía daquela que Galicia é a comunidade autónoma con a oferta máis competitiva de estaciones termales para os segmentos de mercado prioritario a nivel internacional. Pero o certo que a día de hoxe a internacionalización é moi escasa. Podemos falar de 95% clientela nacional e un 5% estranxeira, da cal máis da mitade é portuguesa. É dicir, o que supuxo igual para outros lugares o Xacobeo do ano 93, esa promoción para os balnearios ainda está por chegar. Teñen un gran potencial coido para chegar clientela internacional e de outras comunidades máis lonxanas, porque a maioría da clientela é turismo de proximidade, pero tamén teñen un gran potencial para curar ou para mellorar a calidade de vida de poboación cercana no tratamento de doenzas crónicas, fundamentalmente aparato locomotor, respiratorio e tamén de pele digestivo. Problemas crónicos que son tratados con fármacos que producen uns efectos secundarios e que para que os balnearios podrían atopar un bo tratamento con menor coste farmacolóxico e sanitario. Aquí tedes, bueno, lugares a día de hoxe, balnearios uns máis recoñecibles que outros, seguramente o edificio Blanco vos sonará, que é o Gran Hotel da Toxa, ese pequeno xardín está en Caldas de Reis, está no balneario d'Ávila, e logo está tamén ese outro balneario, esa instalación do balneario de Carballiño. Balnearios nos que traballaron arquitectos galegos de sona de prestixio, como Palacios o Genaro de la Fuente, o Vázquez Gulías, un caso moi interesante de coñecer en Toxa, porque daquel primitivo balneario que víamos casi ao comenzo, prácticamente hoxe en día pouco queda exteriormente. Na actualidade, bueno, que contamos con 21 balnearios, que en torno ao 17% das instalacións,
E a empresa balnearia non é só unha casa de saúde, senón tamén un destino turístico. É dicir, algo que está moi presente. Seguimos contando con algo que permite, o que falábamos a principio coas vilas termais, a sanación, chamabanlle a Mondariz a Compostela do doente, no? A sanación do doente, mas tamén a prevención e tamén o lecer. É dicir, son lugares onde poden ir as familias compatibilizar pois, a cura duns membros co lecer dos outros. Tamén cunha oferta gastronómica xeitada e, bueno, como hai que tamén entreter buscando diversións para os quenes alín van. Non? Sobre a base do potencial do termalismo galego, con 21 balnearios, decía, que teñen unha peculiaridade, que están na maioría ubicados nas zonas de Galicia interior, zonas rurais con tendencias similares de despoboación, baixa renda per cápita e presencia dunha estrutura productiva con predominio do sector primario. Sobre esta base de balnearios e aguas envasadas creouse no 2011 o clúster de auga mineral e termal de Galicia. Se logo queredes levar algún trítico, aquí o tedes. E a día de hoxe podemos decir que están ofertando á sociedade un modelo de empresa sostible, por canto, melloran a calidade de vida dos usuarios, non comprometen o seu futuro de recurso e dinamizan social e económicamente as comarcas nos que se atopan. Así, pois, hoxe en día, aquela herdanza greco-romana sigue a impregnar a cultura termal europea, pois os actuais balnearios, a igual que ocurría no santuario de Asclepios en Kos no século IV a.C., seguen a ser lugares aos que os termalistas acuden a procura de saúde, pero tamén de distraccións e de novas experiencias. Aquí tedes o santuario. E, se me permitides, penso que, bueno, igual podo todavía falar 5 minutos antes de entrar no debate. Iba a comentarvos sobre a relación tamén da hidroloxía médica coa Facultade de Medicina da Universidade de Santiago, é dicir, que vedes que é algo que ten unha trayectoria, pero quería centrarme en falar da normativa e do recurso. Tedes aquí a Guillermo Schulz, un enxeñeiro de Minas, que en 1835 publica a descripción geognóstica do Reino de Galicia. Non se pudo beneficiar dos esforzos de Domingo Fontán, que rematara a carta xeométrica un ano antes, pero foi quen de deixar levar a cabo a descripción de todo o territorio desde o punto de vista xeolóxico e mineiro, nunha obra moi valorada. E como apéndice da descripción, decía que consideraba necesario facer mención das muchas aguas termales e baños minerales que en el país tienen gran fama de medicinales, de Galicia falaba. Porque, por dar tamén unha breve pincelada, as augas que hai nos balnearios non todas son iguales. Eso está moi condicionada polo subsolo. En Galicia contamos con 10 subdominios hidrominerais e iso condiciona que, por exemplo, nas Burgas de Ourense salga auga quente e que en Verín pois salga auga fría, e que unha auga vaya ben, pois cheire a ovos podres, porque leva sulfuro e vaya ben para tratamentos da pel, e outra auga pois sexa magnífica para beber e para facer tratamentos digestivos. Porque as augas, falaba antes de que a primeira normativa en materia de augas minerais e de balnearios é do tempo de Fernando VII. A auga mineral está excluída da Lei de Augas e é competencia da Lei de Minas. É unha curiosidade, pero unha curiosidade beneficiosa e que posibilitou todo un desenvolvemento. E debido a eso, Galicia pudo asumir competencias exclusivas en materia de augas minerais e termais. A mí pareceme moi relevante o que se decía na exposición de motivos da Lei do ano 95, porque había unha normativa que iba a desenvolver. Falaba en atención á notoria riqueza potencial en augas minerais, termais e de manancial presentes no territorio da Comunidade Autónoma Galega. Nun inventario da Consellería de Industria do ano 95 se contemplaba máis de 300 mananciais, uns máis con maior potencialidade para o seu emprego que outros, pero falaba tamén
do beneficio que a súa utilización tiña de indubidable valor sanitario para a saúde pública, pero tamén para o potencial desenvolvemento económico e social do seu entorno, pois en base a eso se promulgaba toda esta normativa. Toda unha normativa que ten un desenvolvemento. Estamos falando de un recurso mineiro que para o que se emprega se lle dá usos sanitarios, pero tamén que ten unha componente turística. O que é un balneario está definido na lei, establecemento que o factor fundamental e diferencial incide na tenencia de augas mineiro-medicinais, pero tamén creouse unha categoría calea de hotel balneario. Digo para que teñades en conta no voso proxecto. O procedimento para a apertura dun balneario pode parecer, se sintetiza así, parece moi sinxelo, pero ás veces dura entre un mínimo de 3 anos. Porque primeiro que facer unha declaración de mineral ou termal da auga, declaración que require analíticas durante un ano enteiro para ver que esas augas non variaron as súas características e composición físico-química. Logo se otorga unha concesión de aproveitamento, logo ven a autorización de apertura do establecemento sanitario balneario e a autorización turística de instalación hoteleira do balneario, no caso que haxa hotel, pero isto é o habitual hoxe en día. Hai algún balneario, Carballiño, Caldas de Partovia, Cortegada, que non teñen hotéis, pero o habitual é que o balneario conte con un hotel. E a Lei de Turismo de Galicia, ademais, define esta categoría de hotel balneario. Decía que hai dúbidas tamén sobre que un spa en España e no resto de Europa, pero tamén as hai a respecto do que é un spa en Europa e no mundo anglosaxón, onde se prima máis tamén o feito de ter augas e instalacións que o feito de que estas augas sean mineiro-medicinais. Pero, bueno, en definitiva, e quen se quera chegar un pouco máis á historia dos nosos balnearios, pois aquí ten un libro magnífico que parte dun proxecto da Cámara Mineira de Galicia, Asociación de Balnearios de Galicia, e un profesor desta universidade, Luís Alonso Álvarez, Historia dos balnearios, o lecer das augas. Aquí pode atopar moita información sobre balnearios moi coñecidos como a Toxa e Mondariz e outros menos, como o do Incio, que salía, me parece que onte, na Voz de Galicia. Sin máis, pois, gracias pola vosa atención, agardo que non vos aburrira moito. Desde logo, o mellor xeito de coñecer un balneario é meterse nas augas. Quixera facer unha pequena recomendación para os que tedes o proxecto. A min o que máis me gusta do balneario non é a piscina, son as bañeiras, porque na bañeira un pode estar en contacto con esas augas, ás veces milenarias, que se extraen da terra, que salen do subsolo, que se foron mineralizando, as soas e disfrutar deses momentos que suelen ser 15 minutos, en torno a 15 minutos, pero tamén percibir, sentirse de algún xeito máis en contacto coa terra. Un, cando sale da bañeira, pois, por exemplo, en Cuntis ou en Lugo, en Carballo, atopa que a súa pel está como máis, como se lle botara unha película como unha crema, non? Ten que ver, e de feito, moitos destas cremas que vedes na farmacia, a Ben, o La Roche-Posay ou outros, ou as sales da Toxa, pois, teñen a súa orixe nun lugar balneario. Entón, vos invito, ou vos animo, a incorporar as bañeiras e tamén a non meterlle burbullas. É dicir, a bañeira, a auga e a persona en contacto uns cos outros. Hoxe en día, nos balnearios, un chega ao exterior e atopa esas bañeiras magníficas de mármol que tamén teñen a súa historia nos exteriores, convertidos en sardiñeiras ou en vitrinas, non? Porque hoxe a técnica, o estado da técnica, levou a cambialas por outros máis avanzadas. Pero ese feito do baño individual, inda que o baño social tamén ten moito... ten a súa gracia, por así decir, sobre todo nos baños turcos ou cando estás nun lugar que sabes que tens que estar 15 ou 20 minutos con outras persoas e ás veces, pois empezas a falar. E aquí hai curiosidades, podíamos falar
que temos en Europa unha cultura termal moi común, un produto que nos liga con outros países, pero que logo ten as súas especificidades e cada un deles. En algúns lados pois pódese falar tranquilamente, e de feito a xente te anima a elo, en outros lados ten que imperar o silencio para fomentar máis esa comunión cas augas. Pero bueno, en definitiva, vos animo a adentrarvos neste mundo do termalismo e dos balnearios e estou a vosa disposición para calquera dúbida ou comentario que irades facer. Gracias.